Axúdale a Chus. Pero que fago con isto, Pili? Que Chus diga Chus agora, axúdale a ela. Eso deixo aí, por favor. Pero a ver, Chus, que temos que facer? Que tal? A ver, vamos a facer unhas roscas, pero decídeme cantas necesitamos. Ai, Chus, vai facendo daqui a 8 da tarde, que 30, 40, 50, somos moito equipo, moi grande, moi grande. Tú es que poidas. Sí. Como se son 100, pero mira, Pili, Rocío sabe que imos a facer isto. Pois non, pero está a tempo, Bueno, a ver, onde podemos seguir? Porque senón a mí está feito todo un desastre. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Pues nos ha preparadísimos, sabedes que programón temos por diante. E ademais, bueno, que máis vai pasar hoxe aquí? Bueno, chicos, ¿qué tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde a todos. Ay, Dios mío. Ay, qué nervios, por Dios, esta tarde, qué nervios, porque vamos ao rescate, Rocío, vamos ao rescate po noso xuntos que nos el artista. Buah, que pasada, non, Tania? E ademais, ollo, porque que 6 concursantes hoxe terán a oportunidade de pasar a final. Final. 6 deles, buah. Mira, aí os temos. Mira, aí os temos e que a final comeza mañá. Diferentes fases que van a ter que superar os nosos finalistas ata o domingo que ven, que é cando descubriremos quen é o noso gañador. Ai, que cariñas de nervios teñen. Bueno, desexando velos. Os enxuntos rapaces, vense o rescate. Saben ese sobre que ten na man que antes xa nos adiantou Pili, que nos vai contar con quen super famoso estivo a nai de Miguel Bosé, que está relacionada co artista. En fin. A ver se ven xa dicilo, que aquí non queremos esperar máis. Eu estou intrigadísima. E que pode ser, Lucía Bosé, con alguén que coñecía o fillo, gran artista. A saber, bueno, descubriremos. Buah, a verdade é que son días, en fin, sesas ou non son de devoción, crente, de creer, pero sí. incluso aínda que non, a verdade é que, bueno, é fermoso sobre estas tradicións, a beleza tamén desas imaxes. As imaxes son espectaculares. Eu suelo ir a Padrón, Xoves Santo, Venres Santo, as procesións, o encontro e todo. É unha emoción tan grande. Eu penso que aínda que non creas, Aínda que non creas, sempre hai moitísima xente vendo esas procesións, e ao final acabanlle gustando polo sentimento que desprenden, non? Claro, creo que che dicir, en plan, eu teño moitísimos amigos, ademais da zona de Viveiro, que é unha zona onde se sente moito, hai moita fe. Hai xente que ao mellor non é tan crente, sí, pero que os meus amigos dicíanme, eu que xa empezo a escoitar os tambores, claro, non? Póñome xa un pouco como preparándome, entón, claro que é unha maravilla, o sea, ti vas ali, os tambores, méteste nese sentimento. Pero impón, é unha emoción bonita. Emoción é Pili. Bueno, por Dios, pero digo unha cousa, Rocío. E logo non vamos falar de doces de Semana Santa aquí neste programa. Sí, pero estuve en un ratiño, Pili. No, que dixemos o outro día? Miren vostedes. Ten razón, Pili. E nos apetece tamén un chocolate, verdad? Así que entiño hasta ahora, filloa, chocolate. Eu xa non creo nada. Apetecenos todo. Sí, Pero vamos ter eso aquí. No, mira, hai que explicar ya, David. Aquí sempre din cosas de chocolatada, pero vémola. No plató nunca. Esto no, Claro. Esto no é bonito. Conectas, hai comida, pero aquí nunca, non se come nunca de nada. Parada que tú ves. Vamos a ver. Pili, pero como sodes así de que culpa teño? Como que culpa temos? Dis, a ver, un día, xa nos cansamos de esperar, Rocío. E xa tomei cartas no asunto. Pero onde está todo o mundo? Ai, vete comigo que te enseño, mira. Pero, vente. pero... Ven. Ti vens? Pili, é que de verdad... Acalmamos. Ven. Pero que tendes aí montado? Por Dios. Pero esta señora quen é? Que trouxestes? Bueno, espera. Ai, é que emocionome todo. Pero mira, cantas cousas temos aí. Imagínate. Pero Pili, que maravilla. Hola, que tal? Que Listas, aquí estamos listas. Pero que chulo. Hola, como te chamas? Achus. ¿Qué tal? Ay, qué bien. Non falta de nada aquí, pero que boa pinta ten todo esto. Mira, pai, que che parece? Pois que me vai a parecer. Esta é unha merenda en condicións. Para nos esta tarde. E ademais é que vai facer 2 roscas, Chus, Vas a aquí. cociñar,
Chus. Bueno, facer unha rosca. Dúas Sí. ou dúas máis. Qué bueno, pero unha rosca destas típicas de Semana Santa. Claro, que é un emblema. A rosca é o que os padriños lle regalan os afillados. Claro, en Pascua, é o unha domingo de cousiña Pascua. que leva rosca, porque claro, se a xente que nos está a ver quere, non? Claro. Esta tarde ponse en plan a facela na casa, que ten que saber. cheira todo isto, Que Dios seguro que é mío. fácil, Que non? le Un va poquiño, chus, Pois, de a ver, ovo. aquí temos fariña, un pouco de sal, ovos, mantequilla, manteiga ou manteca de vaca, un pouquiño de aceite, e despois vamos a botar un pouquiño de aroma de ralladura de limón e un pouquiño de anís ao gusto, Ajá. e nada máis, e Bueno, despois... podemos ir collendo esto que son buñuelos. Sí. Mira, Rocío, como Me empeza, lo aproveito, bueno, si vos trae, que a ver, traedesme a merenda, non sei que queréis que faga. E a señora Eu empeza. axudo. É que Rocío ten que engordar un pouquiño. Sí, é verdade, Está é moi verdade. finiña. Entonces, Gracias por bueno, mirar por encántame mí. porque claro, nos comendo, pero No, Chusa tío. está aquí empezando a facernos unha rosca. Que guai, que Sí, ilusión, eu ¿no? espero que a xente na casa estea bastante atenta tamén e un pouco replicando, porque eu creo que isto en casa pois está moi ben tamén para que coman con nos xuntos. Dende logo, Os claro. doces xa os ponchos. E nos irás O sea contando que- truquiños Sí, para sí. facer a receita, non, Chus? Eso é. Bueno, pues todos moi atentos. Rocío, Dime, Pili. Que digo eu Isto é que difícil, Chus está nos facendo a rosca e eu pido a produción que nos vai traendo chocolate. Bueno, como é a nosa Pili, Encántame. A verdad que este home, Pili, que temazo tras temazo, Miguel Bosé. hombre. Bueno, que Miguel Bosé ten temazos. Sí, sí, bueno. vámonos a fartar esta tarde de bailar. Benvido, Alejandro Macías. ¿Cómo estás? Pues bailongo. Alejandro que sempre irrumpe no momento de baile, verdad? Moi ben, Como él sabe, sempre, como él sabe. sempre. Él sabe, bueno, e faltanos aquí na mesa, saben unha cadeira baleira, home que lles dicía, non parou de traballar aí coa exclusivas información ata o último momento se nos acompaña un dos grandes xornalistas do mundo da sociedade que temos no noso país, ademais galego, Pepe del Real, benvido. Deberes feitos, veño por deberes feitos. Este sobre unhas imaxes que vos vou mostrar ao longo da tarde, que son unhas imaxes que pertencen a mai de Miguel Bosé e un cantante, como vos decía, mundialmente conocido. Imaxes que non riquiño viron é. a luz e que hoxe xuntos vamos a Que desvelar. riquiño eres, Pepe, de verdade. Hombre, recordade, o final da década dos 70, primeiro foron os pecos, Sí. había unha necesidade de un novo ídolo. E apareceu el con esa imaxe andrógina que tiña Acaparaba todas as revistas, agora moderno, Superpop, claro, Nuevo moderno Vale, como el que había sol. antes. A min encántame porque ti dicías o fenómeno fan que había dúo dinámico, pecos, tal, Eso. e con el que tamén as nais volvíanse tolas, o sea, non só as fillas da súa idade, claro. as Linda é a nosa Belén, que ben o fai, que bonita versión, non? Desta Que Belén é maravillosa. deste temazo de boseo que estábamos vendo nas imaxes detrás de Belén mentras actuaba. Pili, él era un seductor, non? Eu penso que é un dos era un seductor, é un artista dos que máis carisma tiñan encima dun escenario, esa maneira de mover os brazos que tiña, eu que se enchía el solo, non lle facía falta nada. Sí, porque incluso agora, ¿no? Que está un pouco de capa caído, un pouco máis retirado, pero sigue tendo esa presencia. Hombre, a ver, Unha ten chulería. planta, como non vai ter Hombre. planta, como non vai ter planta Miguel Bosé con Mira, esa nai que tiña e ese pai que era outro home guapísimo. Que nos volverá a cantar pois outro temazo dun grande, non como foi Camilo VI, non? Pili? Totalmente. Eu non digo nada, pero aquí hai un sobre. Ah, xa Non digo sabemos, nada, Pepe, xa pero sabemos. Que intrigaban os tes, hai un chico. sobre. Un Eh, sobre, sí. claro, unhas imaxes da mai de Miguel Sí. Bosé, que nos ocupa esta tarde como artista homenaxeado neste programa, outro artista. Pero podes enseñar, non? Non son íntimas. Ainda non, son moi- hai que esperar. No, Ai, podes Pepe, enseñar, con sobre, tranquila. Fantasía. Bueno, xa nos contará agora Pepe de que se trata e Pili volveu a desaparecer da mesa. Imaxinan onde pode estar a nosa querida Pili Pampín tendo en conta que liou fai un ratiño. Papando, está Que tal, papando. Pili? Ten a boca chea. No, estaba aquí con Chus axudando a facer a rosca porque temos que acabar o programa, entonces estou axudando porque claro, vai non facer roscas, Rocío, Pepe, para todo Pa todo equipo, así me Pa todo gusta. equipo, pero vostedes tranquilos, porque claro, as roscas saben que son para toda a Semana Santa, para regalar aos afillados. Claro. Vamos a estar aquí toda a Semana Santa traballando, o sea Eso que non é. nos poden perder. E con sobre ca exclusiva. Ai, ese Xa sobre, me ese autoinvito eu sobre. sola, Pili, ti tranquila. Xa me invito eu sola. Ai, Ah, está mira, usted pero que estaba aí. aquí. Ai, claro, sí, Para sí. Valcine.
miña vida. Estaba moi calada, non? Claro, pensé Home, que porque era. o vella que va al abocado que perde. No, por eso mismo. Ai, estaba dándolle a mandanga. Estaba, claro. Claro. Bueno, pois mira, nós vamos Ten unha así. pinta estupenda, Pero Ai, que Garavanciña, deixa o bolso e axuda, filla. No, que vai axudar? Pepe, que vas aí co sobre? Ai, Non solta o sobre, Este sobre contén Que maravilla, información que maravilla. sobre un famoso e a nai de Miguel Bosé, que é o noso artista. o Total, homenaxeado. ai, estou deseando que abra Lucía ese Bosé. sobre. Pero non nos Encántame perdes. esa estampa porque mira de Garavanciña que non solta o bolso. Pepe non solta o sobre, que logo nos contará. Eu porque está a cámara, se non se Pili, quere. No, Pili aquí comendo. Cada estampa, Rocío, que tes que É ser que sí, estudada, pero é porque... que é fantástico. Bueno, ímonos a Publi, pero a volta seguimos, por suposto, larpeirando. Pepe abrirá o sobre seguro. E seguiremos pois aquí en xuntos pasando o sábado. Porque el viña moitísimo Pero viña a moito a Galicia, o que pasa claro. que sempre pasaba desapercibido, pero non só viña a cantar, sino a pasar varias temporadas. Claro, pero chamame a atención, Pili, non? Que nun momento de baixón Sí, escolla, compuxerame, non? claro. Vigo, a Bahía de Vigo, para inspirarse. Pois é moi chulo, non? Carmela, que che pareceu? Que se encontrará a gusto, porque, mira, cando os pais son dun sitio como gallegos ou asturianos ou o que sea, che tira a ir ali a donde tuveron teus pais, donde... Sí, eso tira moitísimo, me encanta. E logo tamén o que ofrece, quero dicir, a nosa terra, o sea, mira cantos artistas levamos neste programa que a maioría teñen algún tipo de conexión Alguna raíz galega, galega, sí, que sí, eso é sí, moi sí, importante. Que parece fácil, pero non é, porque a técnica que tiña Miguel Bosé, telita, moi ben, Hai que estar Michael, enamorado moi para ben. cantar esta canción. Hai que estar namorado. Eu vou Ai, estar eso mirando tamén. pa Carmela. Era época Y- tamén, libre. Pepe, que non se falaba tan abertamente agora da túa orientación non se falaba. sexual. É distinto. Claro, E nada, ademais, non se falaba. nin aquí, nin tampouco en Estados Unidos. Claro. San Francisco, que se sabe que era un pouco a cidade onde había máis liberdade nese sentido, era un reducto dentro dos propios Estados Unidos. Non era o mesmo estar en San Francisco que en Texas. E moito menos aquí en España. Vamos a vivir outro momentazo aquí en Xuntos, porque mirade a quen temos esperando a súa quenda, Pili. Que nerviosos deben de estar. Chicos, ánimo. Que cariñas teñen, bueno, canto coñecido, beso por aí a Chalo, bueno, Sí, canta sí, xente aí querida, porque les lembro que hoxe temos os repescados desta segunda tempada, porque un ou dous deles, bueno, xa non lo aclarará logo aquí a presidenta do xurado, pasará a nosa final. Enseguida vivimos esa repesca. Bueno, saben a cadeira baleira de Pili, que non sei, na Publi foise Pili, anda, mira onde vai, que lista nosa Pili. Ai, perdón, Rocío. Estaba aquí axudando a Chus para acabar antes do programa. Axudando, bueno, como vai ese 12? Xa está amasando. Xa está amasando, mira, vai facer unha trenza. Xa temos aquí a redonda. Eu fixen esta, como podedes ver, así redondiña. Ai, claro, Mira, como mira, levaba mira, de mira. máis. Que ben, bueno, Chusa vai moi adiantada. Isto a recende ainda seguir ao forno, a recende que, bueno. Bueno, Buah. enseguida ademais Chus nos vai a contar os segredos. Sabíamos antes a receta, enseguida imos aí para que nos conte Chus como se fai, pero Pili, vente pa cá. Por que? Que temos as Non cadeiras non do podo Cambiamos quedar aquí, Xuntos. non podo quedar aquí outro pouco. Non, porque temos que no. empezar xa a nosa Vale, vale. sección. Chus, Vente, Pili. Señora. Vente para acá, querida Pili. A sección a que non se resiste nin Garavanciña, que a semana pasada concursou. Todo o mundo quere porse nas mans de María, nosa estilista. Benvida. Que tal, María? Temos que mandar un saludo a Parada, ¿eh? Bueno, que Parada Porque presumindo esta semana nas revistas foi de un ti e do éxito, programa. Seu cambio de look super juvenil, nas revistas. Piches, que todo o mundo lle dixo que estaba Claro, que estaba Pepe, non se guapísima. fala doutra cousa. Cualquier día vente, tócame a mí. Carlos, Non digo nada. Pepe, non se fala doutra cousa en Madrid que do cambio de Parada. Cambio de parada. É que Adiantouse estaban a boas mans. primavera. Estaban Pois boas Pepe, mans. ti cando queiras, aquí María. Facemos un cambio, Pepe, Eu encantado. Parada foi de blanco, ti podes ir de rojo, de azul. Eu atrévome co que me poña. Ai, que guai. Hai que defendelo, xa está. Esa é a actitud. Hai que defendelo. Bueno, imos a coñecer xa, se vos parece, cales son os nosos concursantes. Quen quere dar ese xiro de 180 grados a súa vida, comezando por un cambio de imaxe. A nosa primeira concursante chamase Ana e ten 65 anos. Adiante!
¿Qué tal, Ana? Buenas tardes, me llamo Ana Sánchez. He pasado por una circunstancia de que en mi país me han matado a mi esposo para atracarlo. Me ha pasado muchas cosas, mis hijos se tuvieron que venir porque estaba con los nervios de que me lo fueran a matar a ellos. Y al final ellos dos se vinieron y yo me vine después, vine a pasar unas vacaciones con ellos a conocer a mis nietos y al final me quedé. Y me he quedado aquí, me he sentido bastante, como decirte, sola, porque no es fácil. Yo no sé si a muchos le ha tocado el extranjero que ha venido, que hacer amigos aquí cuesta. Tener gente de tu edad, de tu grupo, de poder compartir, tomar un café, un vino, o sea, me cuesta. Y eso que he hecho cursos de computación, de primeros auxilios, de muchos cursos he hecho para ver si puedo hacer amistad, porque no es que no quiera tener no me resisto a tener un compañero, yo lo que quiero es tener un amigo o una amiga con quien conversar, con quien salir, con quien ver la vida de otra manera. Y me cambio de look porque para ver si es que tengo 65 años, no lo niego, estoy contenta de tenerlo, pero a ver si me aparento un poco más joven, más alegre, más presentable y puedo conseguir un amigo o una amiga. Bravo, qué bonito. Digo-te unha cousa, 610-77-2255, ese é o teléfono do programa, oxalá chame moita xente que, bueno, pues que quera coñecerte, que seguro que hai moitos. Estou impresionada, Pili, con rapaces con esta historia. Sí, claro, que pasa que tuvo que chegar aquí, empezar outra vez de novo a súa vida, eso a veces costa, pero... E ademais aquí somos, somos moi bons, pero que somos como un pouco cerrados a hora de abrirnos hacia a xente de fora, Porque eu me comentan na peluquería que di, sodes moi vos o que nos conocedes, pero ao principio como que... Que costa un pouco que abrirse para que a xente para que a xente se adapte con no entorno. E veñen de fora sin conocer a nadie, sin familia, é moi duro, ten que ser moi duro. E aparte tampouco ves con 20 anos, ves xa con unha edad que ao final eso tamén unha vida feita, e os demás tamén teñen unha vida feita, eso costa remontar. É que é importante socializar porque non sabemos os dramas que levan por dentro, non? Como ela que nos contaba que lle mataron aí o seu marido, que precisas esa compañía, ese garimo. Era galego. Sí. De onde ves, Ana? De onde viña? De Venezuela. Él era de aquí, de Órdenes, Buscás. Pégate aquí o micro, corazón, que senón non te escoitamos ben. Sí, era de Órdenes. Vaya, pues, se quedaches viuda, a que edad? Tengo... A que edad 20 años. Hai 20 anos que quedaches viudas. Bueno, pois, un aplauso moi forte para ti, moita sorte esta tarde, agarda aí a tua quenda a ver. Bueno, pois, se o noso xurado escolle, pois, para ser ela, a que, bueno, pois, a que se poña nas mans máxicas da nosa María. Imos coñecer xa o noso seguinte concursante, outra muller, ten 58 anos, e chamase María, benvida. Hola, boas tardes. Son María, veño de Vigo, teño 58 anos e gustaríame pois facer un cambio porque xa leva moitos anos con este complexo e gustaríame mirarme distinta. Pero complexo de que? De inferioridade, de verme máis maior. Pero si está estupenda. Claro. A ver... A medida que me pasan os anos, pois me vexo máis... Estás solteira, casada? Casada. Estás casada? Casada, ama de casa. Sí. 2 fillos. E como te gustaría? Como che gustaría verte? Bueno, diferente. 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 Con look, dalle ideas para que vaya anotando. Ti que te notas para ser inferior? Pois na imaxe da cara, un poquito máis... Pois eu vexolle luz na cara, vexolle luz na cara, vexolle un rostro bonito. Claro. O que pasa é que a veces vai por dentro, a sensación que temos de que
eres inferior ou de que estás baixo de moral, pero que se poden facer moitísimas cousas, faríache virguerías se me deixas, e se eres elegida, pero eu creo que a veces é máis por dentro que o aspecto que se ve por fora. E isto cando empezou, esa sensación de inferioridade, pasouche algo que te fixera, non? Nada, o que pasa que vas pola calle, ves chavaliñas, señoras ben, e tú ves te sintes un poquito máis inferior. Como somos a veces os humanos comparamos, non? Eso é, por que nos comparamos? Verdad? Se tes luz, como dice ela, se tes unha familia, eres unha persoa afortuada, entonces non... Telo todo. Así que hai que cambiar o chip, un cambio de look e un cambio de chip, e xa verás como todo brilla. Todo para diante. Bueno, moitas grazas por compartir con nos a tua historia. Agarda aí ao lado de María, un aplauso. Agarda aí, porfa, con ela, porque, bueno, temos todavía outra concursante máis. De novo unha tarde complicada para o noso xurado. A nosa nova concursante chamase Pilar e ven de Ponte Areas. Un aplauso. Buenas tardes. Hola, Pilar. Pues nada, 90 segundiños que xa comezaron, contanos. Soy de Ponte Areas. Vouche subir un pouquinho aquí o micro. Aí, perfecto. Soy de Ponte Areas, tengo 56 años, quedé viuda con 46 años, con 2 hijas pequeñas, bueno, pequeñas eran adolescentes. No fue fácil en ese momento salir para adelante, pero bueno, fui saliendo poco a poco, gracias a mis amistades y a la gente que me conocía. Ay, Tranquila, tú tranquila. Vamos a dar un fuerte aplauso, veña. Tranquila. Hace 6 años conocí a mi nueva pareja, con la que llevo viviendo desde que nos conocimos. Es muy buena persona, muy cariñoso, me ayuda mucho. Bueno, mucho no, muchísimo. Pero hace 2 años me empezó una enfermedad en las encías y se me fueron cayendo los dientes poco a poco. Lo pasé muy mal, porque eran meses y meses de que yo tenía dolores, no podía quitar los dientes por culpa de que tenía infección, entonces tenían que esperar. Y hace un mes me colocaron la dentadura postiza, que ahora me estoy acostumbrando a ir. Claro. Pero antes me veía en el espejo, esto se me metía mucho para adentro, me veía muy vieja y me fui deprimiendo poco a poco. E deixándote ir. Sí, la verdad que sí. Bueno, pues ahora se te la dentadura. Claro. Te la dentadura. Tes unha parexa que todo se sale. Tes unha parexa que polo visto te quere, te mima, te axuda a seguir ese día a día, porque quedar con 40 e pico de anos viuda son fuertísimos para todo. E con rapaces pequenos. Con rapazas, pero o que hai que subir agora, aparte do cambio, é actitude o ánimo, eso ánimo a darlle, porque eres moi xove, cansa nos tiñas, Pilar. Tengo 56. Bueno, claro que sí, vamos, si es que eu vou che dar unha aperta, porque non veña, ánimo. Ay, Dios mío, Ana María Pilar, buah. Qué historias, de verdade, que esta sección de verdade descubrimos, parece que falamos só de cambio de imaxe, de maquillarnos, de peitearnos, pero aquí hai moito detrás. Detrás hai que facer traballo de superación, además, as tres tedes xente que vos quere, que está animando a que saigades dese pozo no que vos vedes. Creo que hai que animarse. Aparte do cambio de imaxe, isto por dentro tamén, arriba. Isto que lles pasa a elas, pasámonos moitas veces a nós. Nós mismos estamos de baixón, tampouco temos ganas de nada, que hai días que arreglarnos, de nada. Eu, gracias a Deus, teño 2 fillas na edad do pavo, como digo eu, e veña mamá, vamos a maquillarse e a salir. E tiran por ti, tiran por ti. Hai rachas que pasa todo o mundo. Pero que é moi importante ter alguén que tire por nós. Sí. Eu vexo na peluquería que a veces, aparte de peluqueros, somos psicólogos, porque si nos contan as súas historias de que a xente, hai moita xente sufrindo moito, que suerte temos cando estamos ben.
Absolutamente, hai que valoralo, valorar, como diciades, as cousas que temos xa, e que nos, bueno, pues nos suxeita a familia, en fin, os fillos. 6 menos 10 da tarde, María, Pepe, Pili, tedes que tomar unha decisión. Que decía María, porque eu facía yo cambio xa as 3, pero non pode ser. Sí, María só ten 2 mans, de momento non a podemos multiplicar. E tedes que escoller a unha destas concursantes. Que difícil, hoxe, Uf, que difícil. Moi difícil, ca man no corazón. Vou a escoller, ou vamos a escoller, a Ana. Ana, enhorabuena. Ana, ven aquí conmigo. Bueno, ¿contenta? Contentísima. Contenta, ¿eh? Sí. Bueno, grazas a vos dúas por participar hoxe, que hoxe era moi complicado. Nada, corazón, nas mans de María, tes algunha petición especial, algo? No, lo que ella me quiere hacer. ¡Ay, qué suerte! Confianza cega, claro que sí. Venga, Pois vamos nada, a ello. corre de aí o backstage. Vamos, Ana. Que nun oriña e pico vemos ese cambio, xa sabedes que os nosos concursantes non teñen espello, por eso dicía eu eso da confianza cega. Pero bueno, a nosa María xa coñecedes fai maravillas. Logo, ao final do programa, veremos o cambio desta concursante. Bueno, estou mirando para a mesa. Sabedes, Pili, que quedou Valeira. Eu xa, pois non pregunto onde están. Home, claro. Porque que é unha pregunta retórica xa nesta tarde. Juan ten que chamar o teléfono do programa. Sí, seguro, vai chamar para contarnos todo isto. Estamos aludindo a ele, a súa vida pasada, por encima das nosas posibilidades. Para ver si chama. Calquera día vámonos a enterar de que Juan Pardo tamén estivo con Pili Pampín e ela vai se facer... Por eso quere que chame. Eu cabaleiro non vai falar diso seguro. Ni na televisión coincidimos. Pero a vos eu quedeime tola con este bombazo que nos trae Pepe. Contóvolo porque esta semana anduven chamando a coñecidas que teño do mundo da prensa rosa, que claro, viviron nos 70 que eu estaba, ainda era un cativo, acababa de nacer. E ela contame, María Xosé Lorenzo, xornalista galega e escritora, contame que ela compartiu comidas no chalé de Juan en Torrelodones, en Madrid, con Lucía, con Camilo e con él. E había rivalidade entre todos. Rivalidade amorosa. Volvendo, por certo, dentro un ratiño, escoitaremos a nosa Pili Pampín con Michael cantando outro temazo, outro dueto de Miguel Bosé. Pero mentres mirade a quen temos aí agardando a súa quenda moi preto do plato de xuntos. Eles son os nosos repescados, non, Pili? Que chega o rescate, xa. Chega o rescate. Parece que el miedo ha conquistado tus ojos negros, profundos y templados. ¿Qué va a ser de ti? ¿Qué va a ser de ti? Alterazo, vigila mi destierro, me he condenado y en ellos yo me pierdo. ¿Qué va a ser de ti? ¿Qué va a ser de ti? Miénteme y di que no estoy loco. Miénteme y di Que solo un poco. Miénteme, miénteme y di si yo me pierdo. Miénteme, miénteme y di 1000 años pasarán y el duende de tu nombre de luna en luna irá aullando fuerte. Miénteme y di que no estoy loco. Miénteme y di que solo un poco y como un lobo voy detrás de ti. Paso a paso tú eres de seguir y poco a poco voy detrás de ti. Paso a paso tú eres de seguir y como un lobo voy detrás de ti. Paso a paso, paso a paso.
placer. Cantar con Pili Pampín. Unha lenda. Moitas gracias. Madre mía, vaya dueto. De feito, veño aquí con vos. Esa homenaxe fermosa a Bimba Bosé, a Miguel Bosé, non vos falta detalle, menuda parella, aquí lembrándonos esta actuación formidable. Bueno, que tarde chea de emocións, é que non faltou nin merenda hoxe. Tamén. Belén, como vai a cousa, que xa rematou. Claro. A ver, aquí xa está. A verdade é que ten unha pinta boísima. Mira a Garbanciña, que non é parva nin nada, que sabe un poquín, Garbanciña. Veñas enchenta sempre. Sempre, non vas vir. Pero Belén, trae pa cá esa... Levas palí? Home, por suposto. Vale, pois a ver, vou coller as dúas, que teño unha pintaza, e vou para lá. Viva Chus! Bravo, gracias, Chus. Espera, que vou contigo. Moitas gracias, Belén, que se ven coa rosca. Juntos quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles farrapos, con tantos entrapos, desde la solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. Bueno, como están? Chegou o momento, van a ser as 6:20 da tarde. Comeza o noso camiño a final. Os xurados xa preparados, se vai ser unha tarde moi especial porque hoxe temos o rescate, dicir, unha persoa, un destos concursantes, Pili, infórmanos, un destes concursantes que estábamos vendo durante todo o programa, nerviosos, agardando a súa quenda, un deles pasará a final de mañá. Dous, Rocío, pasarán a final de mañá. Pero un elixirémolo nós. Sí. E o outro, como temos un público todos os sábados e domingos maravilloso, pois vano elegir o noso público. Ajá. Madre mía. Me encanta a idea, gústame a idea, Pili, moi ben. Buah, pois toma de nota o noso público que hoxe vai a ser xuiz tamén deste preludio da final, como sodes xurado, sempre sorprendéndonos ata o último minuto. Nacho Nogueira, máis coñecido como Gran Na, ten 16 anos e hoxe ven dende Vigo para sorprender ao xurado e ao público coa súa maxia. Alejandro Sangiao e a súa nai María del Pilar forman a parella de baile máis entrañable do programa. Hoxe poden converterse nos novos finalistas de Xuntos Quero Ser Artista. Chalo Vanegas leva 2 anos vivindo na Coruña, defínese como un namorado da música e hoxe ven a conquistarnos coas súas rancheiras. Nuns minutos coñecerano. Débora Silva é cantante, ten 42 anos e ven dende Boiro para amosarnos de novo do que é capaz. Conseguirá hoxe facerse un oco na final? Cristian Silvoso faise chamar Christian Jackson dende que comezou a imitar a Michael Jackson. Ten 28 anos e ven dende Vigo para tratar de gañar os corazóns do xurado. Fortísimo aplauso, por favor. Vaya formación. Claro, é que estos quedáronse moi preto de, en fin, de estar mañana final, pero a boa noticia é que non son dous, estades en mans do noso público tamén, conseguirá ese preciado billete para o final. E a pregunta, 6:23 minutos da tarde, e obrigada, rapaces, por quen queredes comezar, Pili? Espera, Rocío, que nos falta un. Que me dis? Que estaba un pouco desperdigado por aí polo plató. Perdeuse. É verdade, vamos a dar un forte aplauso. Benvido, Chalo. Chalo estaba rematando de... Non é unha chamada da señora. Bueno, Pili, por quen queremos comezar? Pois teño aquí nun sobre. Non flipes. Isto vai ser... O azar decide... Vai ser o azar. O azar decide, rapaces.
quen comeza a mostrar as súas habilidades esta tarde. A ver, estáis preparados? Vese ben? Hola, un interrogante. Esto que significa, Pili? Pois que dousenos así unha luz que tuvemos o xurado. Sí. E temos unha nova concursante que queremos que tamén que concurse hoxe. Non será Garabanciña. Ai, non, muller! Ai, cala, Rocío, non me tires pola lengua. É capaz de presentarse, No. Nos tiñamos este, pero faltábanos outra persoa. Vale. Entonces esa é a que vamos a empezar por ela. E quen é? Chámase Ruth. Ruth? Sí, sí. Pois é onde está Ruth, damolle un forte aplauso. Hágase la luz y que Ruth aparezca. Ruth, onde está? Aquí está. Aí está, Ruth. Claro que sí, benvida de novo. Claro, lembrome perfectamente dela. Como está Ruth? Pois estou Que sorpresa para tú, non? Eu tamén estou flipando, claro, non sabíamos nada. Madre Son mía. sorpresas que temos nos así de última... Non sabes, que ven, o sea, madre mía, vaya formación. Comeza o rescate nesta tarde aquí en Xuntos en Directo. Estuvo aquí con Ruth, que era sorpresa do noso xurado, que se une a este rescate. Xa o disfrutamos noutras ocasións aquí neste programa. Está preparada xa para cantar, así que non vos fago esperar na casa. Un aplauso para Ruth. Gracias. Ay, qué cosa más linda, más chea de gracia, en la menina que ven e que pasa, dulce balanzo, camiño do mar. Moza do corpo dourado, sol de Ipanema, e o seu balanzao é máis que un poema, e a cousa máis linda que eu xa vin pasar. Ai, porque estou tan sozinha. Ai, porque estou si tan triste. Ai, a beleza que existe, a beleza que non é só miña, e tamén camba sozinha. Si ela soubese que cando ela pasa o mundo inteiriño se enche de gracia e fica máis lindo por causa do amor. Gracias. Maravillosa, nosa Ruth. Bueno, a verdade é que esta muller nunca defrauda, Pili. Tiñades razón o traela aquí por sorpresa, non? A ver que pasa. Bueno, gustouvos, Rubén, Sí, Tania? encantoume. Además, a sensación vin a Ruth que acabou aí coa man na cara como dicindo non sei ni que fixen. O fixeches, Ruth. Moi ben. Moi ben. Increíble. Gracias, Creo que Ruth. mellor gustoume máis que as outras veces que vimos aquí con... Teno que creer máis, que está así como que... No, aquí estás ti, Ruth, créetelo. Pisando forte, claro que sí. 6:30 da tarde, un aplauso para Ruth. Sorte neste rescate. Ruth que se baixa detrás do escenario, traballo xa está feito e agora de novo a pelota para o noso xurado, Pili. Tedes aí un sobre, Non hoxe a sabemos, tarde en teño outro Xuntos sobre vai de aquí. sobres. Teño outro sobre aquí. Claro, aquí temos os nosos concursantes en tensión porque hoxe o azar o que decide quen vai ser o seguinte concursante a orde das actuacións. Pois a ver. Prometo que é un dos que está aí, Vámonos, ala. ¡Oh, Granada! ¡Qué ben! O noso mago, bueno, que nos deixou fascinados sempre que veu aquí este programa. Mira, imos a recordar contigo, bueno, pois as túas actuacións aquí en Xuntos. Mirade. É dicir, que a túa carta está entre estas catro, verdad? Sí. Está isto. Onde está? Só pode significar unha cousa baixo a túa man desde o comezo. Unha baralla precintada. No medio dunha baralla vermella. Unha carta azul, só unha. No. A veces que son un poco pillines, no te das cuenta, pero es que no lo ha hecho todo perfecto, tío.
fixo todo perfecto, decía o Valilla. Bueno, non me extraña que te quedaras como estás aí ás portas. Estás contento con esta oportunidade? Moi contento. Buah, é que Pili, é que vos tiñades claro que, en fin, que este rapaz tiña que estar aquí outra vez. E nos encantounos. Cantonos. Magua que o día que viñeches ti había... Pero sí, un pequeniño... que te superaron, pero a nos encantounos o teu paso polo programa e o que fixeches. Eu estou desexando volver a ver un truco del. Claro, hoxe que nos traz. Maxia de preto. Maxia de preto. Pois imos a darlle un aplauso, por favor, porque entendo que ya farás como sempre o noso xurado. Onde te queres poñer? Entre Rubén e Por aquí Pili? mesmo. Aquí, vale. Veña. Pois hoxe gustaríame contarvos unha pequena cousa. É que outro día estiven a pensar de como sería un espectáculo meu de grandes ilusións. Ese espectáculo no que se falla aparecer, desaparecer xente, cortar a persoas pola metade. Oh, que guai. A parte mala é que só me dou tempo a pensar no primeiro número que faría. Pero se non vos importa, vos lo comento a ver que vos parece. Veña. Comezaría así. O público entraría nun teatro. Un teatro que sería algo máis grande que isto, non sei, 22.000, 23 persoas entrarían. E nada máis entrar, encontraríanse de fronte un telón vermello, un telón granate coas súas ondas e cos seus pliegues. Por dicir algo como isto. E a medida que van entrando as persoas, co vento e co aire que xeran, o telón iríase movendo así. E cando todo o público estivese sentado e acomodado nos seus sitios, abrirías o telón e aparecerían dúas tablas que formarían unha caixa. E de seguido soaría unha voz en off que diría algo así como: os espectadores que suban ao escenario e examinen as tablas. É o que diría a voz en off, non? Que os espectadores suban ao escenario e examinen a caixa das tablas. Que examinen as... Examina. Ah, vale, Dios, Moi ben. eu estaba perdida. Que non teña ninguna trampilla a caixa, non teña nada estrano, e a caixa quedaría ben pechadiña no medio do escenario. En un sonido de misterio como este, abriría esa caixa e aparecería algo. Realmente non aparecería algo, senón que aparecería alguén. E ese alguén sería eu. Paréceme algo, non? Sí, sí. Pecharía ben a caixa e bailaría alrededor dela. Todavía non sei bailar moi ben, pero daqui a ali aprendería a bailar, apuntaríame a clases. E bailaría un pouco alrededor da caixa. E noutro sonido de misterio como este, a caixa volveríase a abrir, pero esta vez non estaría eu, senón que estaría a miña axudante. A continuación, a miña axudante colleríame e encadenaríame e meteríame dentro da caixa. E a caixa quedaría ben pechada no medio do escenario. E agora chegaría o momento da miña axudante. Ela sabería facer danzas árabes, o breakdance e ata o moonwalker de Michael Jackson. E nun intre pousaríase en riba da caixa e sería máis que suficiente para que aí estivese eu fora das cadeas e dentro da caixa encadeada a miña axudante. Que bonito. E para rematar, a miña axudante máis eu saudaríamos ao público e este sería o fin do primeiro número do meu espectáculo de grandes ilusións, pero o resto do espectáculo sería cartomaxia cunha pantalla enorme. Que guai. Grazas. Ven aquí conmigo. Buah, de novo este rapaz, o gran na de Vigo, 16 anos, pois deixándonos coa boca aberta. Que vos pareceu? Increíble, porque... Xa nos pareceu increíble da outra vez pareceu-nos increíble, pero hoxe, ca historia que contou, que bonito o faz, de verdad, que bonito o faz. Tes moitísimo talento, e iso que soñaches, estou segura que eu vou a estar en primeira fila vendo ese espectáculo. Moitas grazas. Rubén. Destacar sobre todo que o que máis me sorprende que o teu diálogo, a túa forma de facer os trucos non son arreusados. Nótase que é algo teu que te has preparado na casa e que está moi ben feito. Na carta dicías que ti eras o as. Estou de acordo, porque creo que es o número 1 da baralla, o número 1 da maxia. Vou a dicilo, creo que eres un dos mellores magos que hemos tenido aquí en Xuntos. Grazas. Pase o que pase, para min eres o meu mago favorito de aquí, Oh, Felicidades. Que bonito.
Pois, Grana, moitas grazas. Pasa aí detrás do escenario a relaxarte un pouquiño, pero hoxe o azar o que está a decidir a orde das actuacións dos que optan hoxe a este rescate, que agardan aí nesta fila cero que montamos hoxe no plató a súa quenda. E a resposta, Pili, están esos sobres que tes hoxe aí. Totalmente, totalmente. Que fago? Vou co terceiro? Veña. Ai. Chicos, queres venir antes? Sí, yo quiero ver. Gústame. ¿A quién le toca, Pili? Vamos por aquí. ¡A Chalo! ¡Qué ben, Chalo! Bueno, ¿cómo estás? Bien, de hecho, bien, gracias. Bien, ¿Contento? vamos, contento de estar nuevamente aquí juntos en este gran programa. Qué ben. Y alegrar a este gran público que nos ve siempre. Claro que sí, como fixeches. Mira, hemos a lembralo a outra vez que estiveches neste plató repartindo arte mexicano. Mírate. Con dinero y sin dinero, hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. Regálasnos sus oídos. Se te ha quedado genial. Le dije que nosotros simplemente hablamos de lo mal que nos pagaron, que si alguien opinaba diferente. Ay, Chalo, que verdad, ándale, ¿no? Que cada vez que cantaba aquí... Moi ben, moi emocionante, con moita dulzura, por eso nos gustou o teu pase por aquí. Por Ese se está preparando. Hombre, claro, lógicamente. Que nos traes hoxe para cantar? Hay una canción que la hace suspirar. Es una canción muy bonita que dice, como quien pierde una estrella, cuando se va ese ser querido que no lo puedes alcanzar. Que ben. Pues deseando escoltarte, Claro que sí. Y como siempre ves, estupendo, coa De ropa punta en da súa blanco. terra. En un programa como este, amerita vender lo mejor que tiene uno para dar a Pues este gracias, gran público y especialmente a este gran jurado y a esta gran televisión que nos ve día a día. Gracias. Pois un aplauso moi forte, a disfrutalo, Chalo. Te quiero, lo digo como un lamento, como un quejido que el viento se lleva por donde quiera. Te quiero, qué pena haberte perdido, como quien pierde una estrella que se eleva al infinito. Quiero que se oiga mi llanto, como me dolió perderte después de quererte tanto. Ay, después de quererla tanto, Diosito, dame consuelo para sacarme de adentro esto que me está matando. Ay, ay, ay. Te quiero. Que ben o fai este home? Bueno, Chalo, millor que das outras veces, moitísimo millor, porque me dá a sensación de que da outra vez estabas un pouco afónico, non? Sí, el clima, de hecho, bueno, cuando uno está acostumbrado al clima, Claro. pues le da duro. Ya. Y estos días hemos pasado unos catarros fuertes, Muy normal. polifónico, faringitis, bueno, los problemas de viento. Pois hoxe, para o meu gusto, Aí vamos. fixeches unha interpretación maravillosa. Gracias. Eu non sei se pedirche que nos fagas así algo como a capela, Veña. non sei se como unha encerrona aí un berriño destos mexicanos e que te saia aí de dentro como agora fixeches espectacular. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo y de contrabando. Ay, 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 canta.
porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Muchas gracias. ¡Viva México, carajo! Como sabe Chalo que oso público escolle tamén, que se sabe, Claro, ten que facer. claro, pero ese é o artista. Eu non sei se é Chalo, pero en xeral, todos os concursantes veo que sabedes que é a última entrada que hai para final e estades vindo forte, todos. Sí, todos están fuertes, Ahí está como reñuda la situación está difícil, Bueno, el público manda y el jurado manda, ustedes son los que mandan. Y un saludo especialmente para un señor que se llama Jesús, que nos ve arriba. La gloria sea para Dios. Que La estamos gloria en para Semana Dios. Santa, ademais, Semana moita xente Santa, estos sí. días. Hai que Tania, pensar, que che parece o Chalo? Que me encanta, que además de vir sempre en punta en blanco, é super elegante no escenario. A mí encántame moitísimo como fai e a interpretación, porque é que parece que o estou sentindo con el. Moi ben. Gracias, de verdad. Pois nada, Chalo, corra aí detrás do escenario. Moita sorte no rescate de hoxe. Bueno, que emocionante está sendo este rescate, sobre todo porque xurado hoxe o azar o que está a decidir. Eu estou mirando xa para os que dirán, pero están todos desconcertados. E din, para que os hombres? Para que? E digo, eu posso falarlle un pouco máis de emoción. Claro, voy a preguntar a Nevi, Chispa. porque entendo que esto de non saber a quen lle toca, pues tamén dá un pouquiño así xa de, non? Sí, porque estás aí no arranque pensando cal é a primeira letra que tes que cantar, entón ten que vir a memoria, estamos aí. Claro, aí dicindo, madre mía, que pasará aí? Porque o decide a sorte, pero se tiveras que elegir alguno de vos, algún ten ganas de sair porque diga, quero cantar xa, ou quero actuar xa, ou non? Que me canto ou me bailo tal, algún así ten preferencia por sair xa ou está... Que son todos tan bons que dá gusto de quedarse aquí mirando. Que da igual a preferencia que te dades, que aquí manda o sobre, pero... Michael, ti Que tendes di- que galego, non? diplomáticos. Pensei que estaba co inglés ahora, Yes, yes. Ai, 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 bueno, pues veña, va, Pili, Pili, vamos facer sufrir máis porque nós tamén estamos sufrindo para mandarlle un É que eu pouco quero así. xa velos a todos. Un pouco así de Todos chicha. tiosa. A ver, non sei quen ven, A ver, mirad aí, chicos. Vámonos. Ah, mira, falando con él. Christian Jackson. Moi ben. Pili, que che preguntaba se entendías, hombre, que son que non Sí. entendo. No, é que vi a cara de asustado, ¿verdad? No, falo galego, non teño problemas. Deféndome bastante ben. Bueno, faiche ilusión estar hoxe aquí. Sí, estou moi contento de estar aquí de volta, de poder volver a enseñar o que sei facer e nada, a disfrutalo. Claro que sí. Bueno, por se alguén se perdeu o teu paso por esta segunda tempada, no nosos asuntos Quero Ser Artista, imos lembrar o paso por aquí de Christian Jackson. Parece moi fácil, pero hai que ver se non me ollo. Que ritmazo, Ten, bueno, pues Michael Jackson, que é o artista o que tú, bueno, pues imitas nas túas actuacións. Eu non sei que nos traerá hoxe preparado, Christian, non? Coreografiaza seguro Me de imagino Michael. que un tema de Michael Jackson. sí. Venga, claro. Eu me ensinaba un tema de Selena ou das Sí, Sparks claro, ou algo así. sí, das ¿no? Guitarrico, Ay, que falamos perdón, outro perdón. día. Oxe, con que nos vas a sorprender? Da outra vez truxen Billie Jean, que é unha das Billie miñas Jean, cancións sí. favoritas, e esta é a segunda, que é Smooth Criminal, así que bueno, vamos a ver que tal. Ah, pensei que era thriller E non sei se ou algo vos así. non sei se vos Thriller. fijastedes, pero ven con outro look, ainda que parezca... porque eu sempre pensei que Michael Jackson levaba americana negra e pantalón negro, no, vexo que ten varios looks. Sí, sí, non lle Estás como un falta... pincel. Ten moitos outfits. Sí, sí, sí. Rubén, toma Non nota, lle tío. falta Oxe, detalle. Oxe non te va a librar para Camiño a con el, 7 ya da verás. tarde. Madre mía, que rescate estamos a ter. Un aplauso para Christian Jackson. Lara.
hit by a smooth. ¡Buah! ¡Qué flow, Cristian! A mí sorprende moitísimo porque, de verdade, pode parecer facilísimo, pero a mí... Bueno, facilísimo. Parecerá a ti. No, pode parecer, pero é que é complicadísimo. O sea, eu non podería cantar e ao mesmo tempo facer esos pasos. O sea, no, Sí, aí estamos véndote, a verdade que é unha pasada esa posta este, que Michael era moito Michael. Cristian, isto que faz, mirando para un espello? De feito, comecei de pequeno, empecé no 2009 facendo isto e foi diante dun espello. Meus pais me decían, pero que faz, que faz? O rapaz tuleu, diría. Sí, este non está ben e tal, pero bueno, pues mira, xa leo máis de 10 anos imitando a Michael. E agora falo porque te sale así... Xa tengo o movimento interiorizado. Creo que xa Rubén, non ti fai antes falta dicías algo de intentalo? Eso, Queremos, por favor, queremos que Rubén o intente. Eu quero aproveitar xa que o chaval... Que o intente. Unha cousa intentalo, outra cousa facelo ben. Sin romper un pé, poder ser, ese, como se chama? Ese de... A ver. Primeiro, explica, como é, a ver. Esperad un segundiño. Esperad un segundiño. Que faltaba, é que esta muller o perejil de todas as salsas. Que che pasa? Home, pois que se veo Marlene a enseñarme a facer cabaret, xa que ve Michael Jackson que me empeza a enseñar a facer un deste. Pero a ver, Garabanciña, con ese colar de perlas Non lle pega, de señora de Ben, ti crees que en fin, que das o pego para facer Michael? Home, claro, deixei hasta o bolso aparcado para estar centrada en estos pasos. Bueno, pois... Pili Pampín. Como se pode ser tan ridícula? Mira, si vestida para Falas metido de ridiculismos. Pois sí. Teñamos a festa tranquila, Pili? A cociña non me metí nada con vostede. Para que tes esa pajarita aí ao cuello? Es para que me apriete mejor. Bueno, é mellor que aprendamos a bailar. Veña, que bo rollo ti, Rubén, non quérense. Bueno, total, que temos a Garabanciña ready, Rubén tamén. A ver, Cristian, que lles podemos ensinar? Non sei se nos poden por un pouco así de música. Nada. Dalle. Apoyamos. Complicadiño. Non podo. Parezo chiquito da calzada, parezo eu. ¡No puedo! ¡Rubén, no puedo! A ver. No. Toca aí, moi ben. A ver, Garman, eu bailar, pero Garbanciña, a ver. Hombre, mira de que control, ¿preparados? A ver. Ela sabe. Bueno, a ver, teño que dicirche, Garabanciña, que era un pouco unha mezcla entre La Casa de la Pradera e Michael Jackson. Alguén te preguntou a ti o que opinas, Rocío? Bueno, estou pois un pouco pois do inte, non? Vale, pois a ver, sigue de público, inte. Gustou vos Garabanciña ou non? Que nota lle damos? ¿Ves? Pa próxima temporada ven Garbanciña, claro. Título da película, quero traballar no circo. Podíadesme puntuar listos. Xa te puntuamos. Maior que non te puntuemos, O porque de, si no... pero sin o un, vale, Garbanciña. Hai que temos a Garabanciña na terceira tempada. Non? Bésote, que estás apuntando a todos os números Depende do que me musicais. puntúen estos chicos ahora. Quero números. Quero esas deces arriba. Saltando do reo. Vámonos a puntuar a Garbanciña. Veña, ¿estás preparados? A ver. Preparados? Ai, Garabanciña, a ver. ¿Estás preparada, Garbanciña? Preparadísima. A ver. Espera. Ay, espera, que se me trapa. Vale. ¿Preparados? ¿Listos? ¡Ya! Pero como sodes. Pero como pode ser tan malas personas? Que unha ten corazón. Pero que me dá peniña, que no fondo, ver, que mira de que cariña nos ten. É que non entendo que veo eses uns e ese amago de cero de Rubén. Eu tampouco. Pero lle afectou, Vale, no toda non triste. te enfades. Era unha broma. Era unha broma. Veña, aí te sobra. Veña. Así sí. Bueno, xa marcho contenta. Moi ben, Ou eso xa te volverei.
que sí. Que riquiña é. Bueno, algo máis lle dicimos a Cristian, que está me facendo horas extras aquí dándolle clase Cristian, a todo mundo. Por que tes que ganar Xuntos Quero Ser Artista? Por que che gustaría ganar Xuntos Quero Ser Artista? Para levar a novas xeracións o que era Michael Jackson. Moi ben, Gustoume a resposta, sí, señor. A mí tamén. Moi ben, sí, Bueno, sí. pois con estas palabras, sorte no rescate. Un aplauso. Temos ganas de ver a seguinte actuación, que os esa sabedes que ese orde o deciden estos sobres. Cantos quedan, Pili? Pois quedan 2 sobres. Dous. Madre mía, que momento máis inoportuno para irnos a publicidade, querida Pili, querido xurado. É bo momento para ir meterlle un pouco de leite frita, un cacho de rosca. Moi Unha boa, sí, cousiña, señor. antes de ir, a ver, podo ver un pouco, porque caleo que vais a escoller agora isto. Vamos a ver os textos. A ver. Así. Este é o seguinte que vais a... Se viene actuación Vence numerazo. Imos a publi. En nada volvemos e seguimos co rescate. Estamos preparados. Achégase a gran final de Xuntos Quero Ser Artista. Unha segunda tempada onde fomos moito máis exigentes. E máis que o imos ser agora. Estades preparados? Xuntos Quero Ser Artista. A gran final. Que pasada, Pili, Tania, Rubén, que parece onte cando comezamos esta segunda, Pois sí, pero xa estamos na segunda... E a de talentos que pasaron Sí, por na aquí. segunda fase. Bueno, Quero hoxe Ser tivemos a Artista. Belén cantando con nos no programa, que xa Claro. forma parte... Que boa elección, pedazo gañadora tuvimos da primeira Claro, e na totalmente. segunda tamén vai ir por aí a Sí, cousa. sí, é que xa sabedes que o premio, ademais, bueno, pois deste agasallo de gañar, pois, en fin, pois un concurso de talentos que entendo que sempre fai ilusión, pois é tamén o feito de formar parte desta familia que somos este programa Xuntos en directo. Bueno, quedan todavía por actuar Debbie, a nosa parella aí guapísimos sempre, nai e fillo, unidos por o noso folclore. En fin, esa sabedes que é o azar, esos sobres que os porta Pili, os que están decidindo a quenda das actuacións. Así que nada, Pili. Pois na quinta posición esta tarde vai a ser... Chiqui... Debbie, que ben. Espera que collo o micro. Bueno, que guapísima ben Debbie sempre. Que tal? Contenta por estar aquí, por esta oportunidade? Moi contenta, sorprendida sempre para ben que chamen a un para este tipo de cousas que a un gustan. Así que moitísimas gracias por pensar en min para a repesca e bueno, disfrutar moitísimo. Claro, eso foi que o xurado tivo dúbidas porque, como ben dicía antes Tania, Pili, pois quedastes moitos aí ás portas porque nesta segunda tempada foi moi exixente e fostes todos boísimos e boísimas. Imos a lembrar o teu paso polo concurso, Debbie. I stand by you. I stand by you. And nobody hurt you. Ben, Débora, notase che as tablas, inda que levas 12 anos sin actuar, o gusanillo está aí, está fresco. O gusanillo se Está fresco e potente. I sentí. I sentí. Debbie, claro, é que non lembraba, Pili, que nos contaba que la tivera, non? Un tempo de parón e que agora estaba retomando, non? Que agora retomaches, non? Estás? Sí, retomei, o sea, xa comecei aí pouquiño a facer algunha actuación así. Moi contenta, con moi boas sensacións e con ganas de continuar. Que ben, eu alegrome moitísimo Sí, claro. que volva aos escenarios. Que nos vas a facer hoxe? Pois vou facer un tema en inglés de unha artista relativamente nova que se chama LP, o tema chamase Lost on You. Pois nada, desexando escoitarte, claro, a todo isto, claro, isto como está sendo hoxe moi improvisado, eles non saben cal vai ser a súa quenda, falta por aquí, non sei se temos os nosos queridos Santi, un pé de micro, creo que precisas, non, para a túa actuación. Sí. Un aplauso para Santi. Gracias. 10 puntos. 10 points. Bueno, pois agora sí, xa o temos todo listo. Un aplauso para Debbie. When you get older, playing the same. When you remember all the things that years ago. Burning like embers, falling, trying to turn the end to
surrendered years ago. And will you know, smoking when you cut it 'cause it's going down. And all I ever wanted was you. Never get a heaven 'cause I don't know how. Let's raise some glass or two to all the things that lost on you. Oh, tell me I done lost on you. Oh, before you started cut me loose. Oh, after all the things I lost on you, I done lost on you. Oh, I done lost on you. Tell me I done lost on you. I done lost on you. I done lost on you. Muchísimas gracias. Buah. Noraboa, Debbie. Qué bonita canción. Moi bonita. Esta artista compensa escoitara porque ten temas brutales. No, compensa escoitarte a ti, Debbie, de verdade. Gracias. Noraboa, en serio. É un gustazo volverte a ter aquí neste escenario e eu que te sigo agora polas redes, un gustazo tamén poder volver a escoitarte nos escenarios, de verdade que sí. Un placer, a verdade. Moitísimas gracias. Sí, vina moi segura, non, Rubén? Moi segura, eu creo que Debbie pasou xos xogos, é unha artista, é moi profesional, ademais do teu vestido brillou algo no escenario moitísimo máis que a túa voz poderosa. Gustoume tamén moito antes de cantar que dixeches que estabas contenta por voltar aquí. O tomamos como algo normal, pero creo que poderían darse bastantes situacións. Creo que é importante que na derrota todos os concursantes, a maioría, todos os que volvestes ao programa, encántame esa atitude, porque seguramente hai outros que dirían eu non vou. Pois moitas felicidades porque creo que esa é a atitude. Gracias por estar aquí, gracias por deleitarnos coa túa voz e gracias non a ti, a todos por esa actitud, que é a máis importante. Moitísimas gracias. Presidente. Que ben falado. Sí, resaltar o feito de que cando un realmente leva o arte dentro, calquera baixón é un pulo para seguir adiante. Sí, por suposto. E se realmente che gusta o que fas, vas loitar ata donde seña para chegar a eso. É menos un concurso Efectivamente. do que É unha sexa. oportunidade É máis menos de desfrutalo. un concurso da xente che coneza, e todo o mundo é importante. Claro é que importante. E non decaer nunca, e confiar no que un fai. Eso é o máis importante. Que mensaxe máis importante, Parabéns. claro que sí. Debbie, un aplauso moi forte para ti. Xa preparados, porque, bueno, no sofá xa só quedan Alejandro e María. Eles entendo que son o último nome que tiñas aí, Pili. Vamos a ensinarlo para ver que non... O sobre non... Que non había trampa nin cartón. O xera o azar. Vinde comigo, Alejandro e María, un aplauso. O que decidía... A orde tocouvos, bueno, pois os últimos eran os primeiros, que se di. E non importa, ainda que nos echamos os primeiros, estamos encantados de estar outra vez hoxe aquí. Que ben. Sí, Bueno, disfrutastes ademais aí da Sí, primeira sí, liña sí, de moi todas as ben. actuacións e veñen de novo punta en branco. Sacaches má boca porque veñen guapísimos como a sempre. Como a sempre, de verdade, que teñen unhas pezas de roupa, uns estilismos preciosos. Vides sempre impecables, chicos. Sí. De quen foi a idea de vir ao programa? Alejandro? Pois, sí, foi máis de Alejandro, sí. Bueno, a min chamaronme porque necesitaban facíalle falta un pouco de tradicional aquí neste programa, entón contactaron comigo. Eu dixen que sí, que perfecto. Perfecto. Que maravilla, porque ademais imos a lembrar, Alejandro ou María, o voso paso por este programa. Mirade. Estaba disfrutando porque se veía como se miraban e estaban os dous, vamos, no seu mundo. O vestiario, a maneira de bailar, de mirarvos.
efectivamente que como comentaba Ben Tania antes, chama atención o voso vestuario, por suposto, porque ese xeito non de modernizar, como dicías antes, Alejandro, a música tradicional, pero Rubén tamén as súas miradas, verdade? Sí, moitísima comunicación. Eu creo que tamén a súa nai e a cultura que leva bebendo desde pequena se ha pasado a seu fillo e teñe pinta de que o fillo vai yo pasar ao seu fillo e así vai continuar, porque notase que o folclore está na sangre. Pero agora, falando de vestuario, quería preguntar unha cousa. Eu aquí de tradicional, que gústame, que é o que leva posto en concreto Alejandro? Porque non é un dengue, é un fasín, tampouco son polainas. De onde sai esta idea? Ten cuidado, que estás pisando aí, Alejandro. Dos fasíns son, non? Sí, son dúas faixas, unha posta por riba da outra. Neste caso levo uns zocos, que, bueno, E pesan un pouco o máis. que fai de polainas, que sería tamén fasín? Como unha especie de vendas. O vestuario un pouco cousa dos dous ou hai alguén que leve as rendas? Bueno, no vestiario... Mandas ti, non? Sí, Manda ela. Sí, el déixose máis facer. loco, pero gústame. Eu quero vervos actuar xa, Sí. Rocío. Eu quero verlo xa porque estou intrigadísima. Bueno, pois imos a darlle un forte aplauso a Alejandro María, adiante. Que chulo vervos no escenario, que atento o público que hoxe ten tamén unha elección complicada. Lembro que hoxe non só o xurado vai puntuar, senón que tamén o noso público terá que escoller, eu todavía non sei como, xa nos contará Pili, que máis se sube ao carro da final. Rubén, que vos pareceu? Pois vamos. Que che digo que nos acaba de decir? Eu creo que é el o Z Tangana do folclore galego, por seu estilismo, tal, gústame o rollito, é como moi novedoso. E logo teño unha curiosidade tradicional. Vendo todas as actuacións, os brazos, eu bailei baile galego, vale? A mí ensinaronme que era, colles os mocos, os estiras e os abres, vale? Veo que con vos os brazos os levades de diferentes formas. Débese a que o baile é de diferentes zonas de Galicia, corresponde a iso ou... Si podedes explicarme un poquinho? Sí, bueno, neste caso a carballesa adoita bailarse cos brazos, se os homes os levan aquí. Ajá. Ai, Dios mío. Ai. Hola. Xa pensabades que marchara, Bueno, esta interrupción pareceme moi ben, porque Garabanciña, entendo que non só queres aprender Michael Jackson, senón tamén tradi. Hombre, claro. Moi é que ben. tendo estos chicos aquí, poñederme a bailar Michael Jackson e non o tradicional galego. A ver, por Moi favor. ben, Garabanciña, ben falado. Esta señora, en vez de contar jarbazos, que fai aquí? Por certo, Ela quere Rocío, ser artista. por certo, Rocío, un segundiño, que estou falando eu. Dime. Por que me copiaches o vestido hoxe? Envidiosa. A ti quedache mellor. Home, xa, sabíamolo. Bueno, Rocío, non lle digas eso que se lle suba a cabeza, A Rocío falta ya lazada. Sí, falta o toque coquet. Coquet, O falta. colar de perlas. Sí, a verdad. Guapa, Garabanciña, cada día máis. A mira ahora como me faz a pelota. Veña, Bueno, que a ver nos se estes desviamos, chicos- que faz aquí a todo Pues isto? quero aprender uns pasiños de muiñeira. Bueno, Alejandro, como ves? Ves posibilidades aquí? Ves materia prima? Bueno,
vamos a intentalo. Bueno, Non te vexo moi convencido, Alejandro. Veña, pois a ver. No, claro, enseñadme algo que non... Levo muiñeira a típica señora de verbena. Eu pensei que estaba na cinta eléctrica da súa Bueno, danza. de bailar non falemos, vale? Vale, que non eres a mellor para falar deste tema. Bueno, veña, un aplauso para Garavanciña. Gracias, señora. Podes volver a merendar. Moi ben. Podes seguir aplaudindo mentras salgo? Sí, ti merenda. Ti merenda, Garavanciña. Bueno, Alejandro, María, grazas por vir a ensinarnos o noso folclore. Sorte na repesca. Gracias. Bueno, Alejandro e María, que se van ao backstage. Bueno, xa temos o sofá baleiro. Xa está. Xa vimos os que optan ata con sorpresa incluída. Xa nos contarás, Pili, porque polo que nos dixeches ao principio, vos, como sempre, ides a escoller a un dos nosos repescados, pero que hoxe o noso público, que espero que estiverades tomando boa nota de todas as actuacións, teredes tamén a oportunidade de escoller, non sei quen de vos, non sei como íamos facer, Pili, entendo que ti como a presidenta o sabes. No, eu soy un oso, Eu soy un oso. A ver se o vas a ver, Garavanciña, aliamos. E outro dos nosos momentos favoritos, que é ver o desenlace do noso Cambiamos Xuntos, mentres estábamos aquí pois coa nosa final de Xuntos Quero Ser Artista. María, nosa estilista, estaba dalle que te dalle, co peine, co maquillaxe, con todo. Imos a darlle esa benvida, María, a ver como foi o cambio de hacha, María. Xa me adelantaba, Madre mía, a María cada día damos de menos tempo pro cambio. Que trouxe unha camisa moi lixeira. Os vimos todas de verde. De verde. Garavanciña sentou tendencia. Verde esperanza. Porque son unha faction beating. Cala un E pouquinho, todas son as Garavanciña, de verdad, copionas. que leva unha tarde esta muller que non para. Bueno, María, como estás? Que tal foi o cambio? Buah, espectacular, pero tuve que apurar moitísimo. Xa, filla, xa, verdad moito. que cada día pomos o máis complicado. Non sei como me quedou tan ben. Ala, aí queda eso. Ala. Pois veña, imos a descubrilo, se vos parece. Ai. Este momento encántame. Baixamos luz do plató, apagamos monitores, a sabedes que os nosos concursantes non se ven durante toda a tarde, mentres María pois fai a súa maxia. Imos a pedirlle a Ana que pase cun aplauso, por favor. Ela tiña unha historia moi dura, espectacular, madre mía. Unha historia moi dura que nos contou. Tiñas ganas, verdad, Ana, de... Non me conocía. Madre mía, bueno. Soy otra. Imos a ver, bueno, saberemos, porque, en fin, esta tarde estivemos aí a cegas vendo mentros María traballaba. Imos, compañeiros, a ver como é a nova Ana. Conocida. Gracias. ¿Cambiado o no? Gracias a todos. Y no es, gracias. Non é extensión, é de verdad, Pode tirar, que é de verdad. Moi guapa. Quedou guapísima. A que sí? Moi guapa. Máis xoven, o pelo corto, canto máis xoven fai. É que eu preciso lembrar, imos ver, Ana, como chegou a este programa fai... Mira. É que increíble. Parece outra persona. Non é a mesma. Ana, ¿cómo te ves? Diferente. Eso sí, eso voy a sí. llegar a casa y voy a estar todo el tiempo en el espejo. ¿Soy yo o soy yo? Pues eres ti, créeme. Eres ti, pero muy guapa, muy juvenil, muy moderna. Muy guapa, sí, señor. ¿Verdad? Sí, que te queda moi ben o corte de pelo, Sí, o rosa, que vexo que debe ser tendencia isto, moi ben. María, ademais, que facía, non? Bueno, Ana facía un chamamento antes, verdad, María, que querías socializar, querías coñecer a xente, que o necesitabas.
Véxote aí ademais emocionada. Bueno, pois oxalá este sexa o primeiro día de días moi felices para ti. Gracias a ustedes. Pois María, gracias como sempre. Gracias, Un aplauso moi forte para as dúas. Muai. Vámonos, Ana. E de aí, nada, a disfrutar. Mirade, xa temos aquí os nosos concursantes. Un aplauso, por favor, que optan a ser os escollidos. Pero antes, 7:25 da tarde, onte foi un día pois moi especial. Foi venres, si, diredes, bueno, venres, pero é que este venres foi o aniversario dunha das persoas que máis queremos neste programa. E diredes, quen? Pois a gran Pili Pampín! Ai, gracias! ¡Feliz que desean tus amigos de partir! 25! Foi aniversario da nosa Pili. Gracias. Que te queremos moito. Pois vino celebrar os asuntos, que che parece? Claro, pois moi ben. Encantada da vida. Moi ben, terte aquí, Pili. Feliz, contenta, que te queremos gracias. nos moitos. É que vos sabes? quero a todos. Pero tamén moitos compañeiros e compañeiras desta canle da Televisión de Galicia que che quixeron mandar, Pili, un mensaxe. Moitísimos parabéns, querida Pili Pampín. Xa sabes que che teño un cariño inmenso, así que o único que podo desexarche no día do teu aniversario é que sexas moi feliz, non hoxe, sempre. E que nos xuntos te traten ben, que che den moito garimo, que che fagan sorpresiñas e que che den un bo agasallo, sí. Que xa ti levas aí polo rego a ese galiñeiro, así que mellor que devolverche todo ese cariño que ti das. Que te quero, bonita. Querida Pili, eu tampouco quería faltar nesta gran felicitación de tanta xente que te quere, así que dende aquí che desexo o mellor para este novo ano, que sigamos compartindo moitos bons momentos xuntas e nada, que temos unha pendiente, xa sabes. Quérete moito. Saúdos para a familia Torrente Villar. Que dicir? Que quere que lle diga? Que dicía o galo? Pois dicir aquelo de disfruta con moita alegría, queremoste todos de noite de día. Dico, Pili. Gracias, papá. Parabéns para Pili nesta data querida, moitas felicidades, moitos anos de vida. Gracias, José Ramón. Moitas grazas por tanta música e alegría que nos levas dando e que nos vas seguir dando por moitos anos. Feliz cumpleaños, Pili. Que cumplas moitos máis, pero sobre todo que os cumplas sendo así como eres. Non cambies nunca porque eres unha maravilla de muller. Un besiño enorme. Quérote moito. Que te quero, bonita. Hola, son Chicho de Ortiga e quería mandarlle unhas felicitacións enormes a miña querida amiga Pili Pampín, que sei que hoxe está de cumple. Pili, quérote por moitos anos máis. Pili, parabéns, que disfrutes moito deste novo ano, desta nova volta ao sol. Sabes que che teño moitísimo cariño. Traballar ao teu lado sempre é un regalo e compartir tempo contigo tamén, porque eres unha persoa auténtica e tan divertida, así que desexo o mellor e non te preocupes que eu xa teño o teu regalo preparado. Levareite a remo na barca este verán de novo, se ti queres, claro. Un bico, Pili. Que te quedas. ¡Qué bueno! ¡Qué bueno! Documento é que traballar con Pili, coñecela e querela. Por favor, querido Santi. ¡Ay, gracias! Gracias. Gracias. Gracias, amor. Gracias. Gracias a todos. Gracias. A mí teñeme que votar neste programa porque non penso marchar, A mí non me voto ou non marcho, que aquí trátame moi ben. ¡Pilar! ¡Ay, Dios mío, que faltaba! Hola, Garbanciña bonita, chula a ti. Parabéns, reina miña. Gracias, Garbanciña, sabes que usted é guapísima, maravillosa, que queremos moito. E que cumples moitos máis. Gracias, corazón. Si é posible, claro. Sí. Bueno, pois tras este intre emocionante, ai, isto un carrusel de emocións, isto un non parar, son as 7:30 da tarde, achegámonos ao final do programa
E temos aquí a este magnífico grupo de concursantes que os se voltaron ao lugar dos feitos a este plato de xuntos para optar a ser finalistas na final da segunda tempada. Como le vamos anunciando todo o programa, o xurado escollerá a un deles. E o segundo será o noso público quen o faga. Así que, bueno, pois non imos a dilatalo máis. Pili, a quen escolledes? Vamos directamente, queres que digamos xa o que escollemos nós? Pois ti esa presidenta... Pero é que é mellor que non, Rocío, porque queremos dar máis tensión á final. Pois é mellor que te sentes. Rocío, ten ganas xa de sabelo, eh? No, porque imos valorar. É por decirlle algo a cada un. No, mellor vamos a puntuar. Xa lle dixemos de todo, pero imos a puntuar. Rocío, as cousas son así, queremos non facer un pouco interesantes. E vamos ca primeira con Ruth González, que foi a nosa primeira... Ruth, que gusto volverte a ver, de verdade. Foi unha maravilla poder volver a escoitarte. Tu estás de acordo cos meus compañeros de que hoxe me gustou moitísimo máis que todas das outras veces. Creo que a canción foi ben elexida. Vou dar un 7 esta tarde. Na mecánica. Ruth, además eu creo que tamén dicir que se te chamou así como de repente un pouquiño de golpe. Eu creo que no fondo favoreceuste porque incluso viñeches un pouquiño menos nerviosa. Esta tarde tes 7 puntos da miña parte, vale? Ruth, esa bossa nova a min encantoume. Tira por aí, tira por o fado e tira pola bossa nova. Déixateme de copla, a copla non? De verdad, veixote máis neses estilos. Eu tamén un 7 esta tarde, Ruth. Genial. 7 para Ruth, 21 puntos. Imos con Grana. De verdade, pouco teño que dicirche, porque que eres unha maravilla. Poder ver os teus trucos e a maneira na que os desenrollas é unha maravilla, un 9. Nacho, non vou añadir moito máis do que dixen antes. Para min es o as, o número 1, sobre todo daqui do programa, vale? Que sí, que sabemos que é o teu favorito, parte, venga. 9 puntos. Nacho, dixemos xa da primeira vez que te veíamos nos millores teatros facendo esa maxia, porque ademais vese que a faz con moitísima ansia, con ganas, teslle moita ilusión posta a todo. Tira pa diante a ver que vai pasar, pero tira pa diante no que sexa, que aparte que eres guapísimo, que che vou a decir. As cousas como son, iso tamén vende, non vas a pensar. Hombre, claro. Un 8. 26 puntos de momento, Grana. Ponse en cabeza, pero todavía quedan valoracións. Imos con Chalo. Chalo, eres un poderío no escenario, a elegancia, vas sempre como un pincel, e de verdade que queda gusto escoitarte. Un 8. Chalo, a nota que vou a darte esta tarde non ten que ver co teu talento, o que pasa que estamos moi preto da final e hai que meterlle un pouquiño de dureza, vale, as votacións. Entonces, 7 puntos, vale, da miña parte esta tarde. Chalo, tes un gusto maravilloso cantar, e que os mexicanos tendes un toque na voz que é impresionante. A min gustoume moito, pero ainda así eu vou a facer co meu compañero. Esta tarde vas a levar un 7. 7? Eso fai un total de 22 puntos. Bueno, que emoción. Imos con Christian Jackson. Christian, vamos, indiscutible o arte que tes e a maneira na que te moves no escenario. Eu vou dar un 7 esta tarde, vale? Cristian, vamos a ter que quedar fora do concurso para que me enseñes a facer ben aí os pasiños de Michael, que eu quero aprender, vale? Estades os mellores desta edición, entonces é difícil para nós, vale? 7 puntiños. A min pareceme complicadísimo que faz, gustoume moitísimo, moitísimo hoxe, moito, máis que da primeira vez, e eu pola miña parte vou che dar un 9. 9 puntos. Esto fai un total para Christian Jackson de 23 puntos. Que asustado el Embro, que les van a escoller aún, pero que o noso público escolle o segundo que pasa a final. Imos con Debbie. Debbie, foi un placer da outra vez poder compartir un anaquiño de canción contigo. Espero que nunha próxima vez tamén se poida facer, porque eres un artistaza e é un placer poder cantar contigo. E a canción de hoxe é que foi increíble, de verdade, un 9.
Menos mal que esta tarde elise tamén o público a un dos que pasa a final, porque o temos realmente difícil. Eu es que non podo elixir solamente a un, sei que moitas gracias ao público porque os vades a ter moi, moi difícil. Debbie, estou enamorado da túa voz. Chégame a alma, fasme vibrar os pelos, todo o que se di de cando a voz chega dentro e faz sentir é o que me pasou esta tarde contigo. Só pode gañar un, solamente pode quedar un. Eu sei que esta nota ti vas a entender, vale? Está ben. 8 puntos. Debbie, vamos a, xa que estás aquí, empezaches a túa carreira que vas por solitario, estás en algún grupo, algunha orquesta? O sea, perdón. O sea, BBC, non? Bodas, bautizos e comunións. Non exactamente, o sea, non é verbena, é acústico, versións en jazz, pop, rock. Queres facer en plan acústico. Sí, e aparte tamén estou compoñendo, teño temas propios tamén. Pero véndete que está ben, véndete aquí na tele, que aproveita. Sí, bueno, teño aí temas que están en construcción e algúns que xa teño que tamén quero probar a carreira solitaria como artista. Presenta. Buah, pois que teñas moitísima sorte. Así, a miña puntuación esta tarde vai ser un 9. 26 puntos para Debbie. ¡Buah! De momento temos un empate entre Granna e Debbie. Así esta cousa, todo por decidir. Alejandro e María, valoracións. Chicos, de verdade, sodes fantásticos, é un gustazo poder ver como bailades, porque eu podería botar horas véndovos bailar, e sobre todo, un mensaxe moi importante, non é só o ben que facedes, senón que unha nai comparta isto co seu fillo. Papás e mamás, o máis importante que lle podedes dar aos vosos fillos é tempo, ensinarvos, pasar tempo con eles, ensinarlles os vosos hobbies, así que, noraboa, mamá, por facer o que fixeches co teu fillo. Un 10. Venga, Rubén, vamos. Chicos, eu creo que tamén o resto vai entender a miña nota. Eu creo que na final, pola miña parte, quero intentalo, ten que haber un pouquiño de folclore do bo, do de verdade que facedes vos. Da miña parte tedes un 10. Sí, eu estou de acordo con os meus compañeiros, foi do mellorciño en folclore que pasou polo concurso, hai que decilo. Esa compenetración de nai e fillo tamén asumamos porque é espectacular. E pola miña parte, tamén 10 puntos. Outro de 30 puntos. Alejandro e María clasificados para final. Noraboa, un aplauso, por favor. Madre mía, xa temos o primeiro billete para final. Pero o público ten que escoller os seguintes. De momento vos descansades. Público, atendédeme. Todos que ven a vosa gran misión esta tarde. Non os sabíades, pero durante todo o programa, debaixo das vosas cadeiras, hai pegada unha tarxeta. Pídovos que a busquedes debaixo vosa e a collades, porque 3 de vos tedes nesa tarxeta unha estrela. Os que teñades estrela, por favor, levantádevos. Por suposto, lembro na casa que aquí non hai, verdade, ningún familiar de concursantes. Os que teñades estrela, levantádevos, ensinade a cámara para que o veisa tamén. Ti por aquí, ti tamén. Que máis ten estrela? Que a vexamos, a ver, ten que haber unha máis. Ti tamén. Bueno, acompañádeme, por favor, un aplauso. Os que teñades estrela, ven aquí conmigo. Ai, que emoción, sí, con cuidado, que temos aí un chanzo. Claro, ensinadas vos as tarxetas, os demais non teñen estrela. Vos erades os escollidos. Como chamades? Carmen. Esperanza. Manola. E Manola. Poñede vos aquí que os vexamos ben. Perfecto. Carmen, Esperanza e Manola. Ninguna familiar de concursante, verdad? No. No? Moi ben, pois tedes un minuto porque acabamos o programa para porvos de acordo en quen destos concursantes, Debbie, Christian Jackson, Chalo, Granna ou Ruth, merece pasar a final. Ti con quen te quedarías? Veña, va, quen vos deu así como, non sei.
Tío mexicano, Chalo? Marco Jackson. Pero tedes que porvos de acordo, e ti? Eu de que vou entender, desto non entendo nada. Pero a ti quen che gustou máis? A ti quen che gustou? Deles. Ti con quen te quedas? Que cantante che gustou mellor? Pois está entre volas dúas. A ver, póñome aquí, que tedes que escoller a un. A quen lle gustaba o mexicano? A mí. A ti. E a ti? É a música que poño sempre. E a ti a quen che gustaba? A ti, Christian Jackson. Pois nada, rapazas, é que temos que despedir o programa. Quen decide un? A ver, mexicano. É un mexicano. Bueno, collemos o mexicano. Porque Ruth no, o sea, Ruth decides que, o sea, estades Chalo ou Christian Jackson, tédelo claro cun dos dous, non? Sí. Pois non sei. Baixiña, como se chama? Non sei, non opina. Ela dixo que non quere, ela mantense neutral. Señora, quen lle gustou máis? Aquel que teño de corbata, o lazo. O lazo. Usted tamén gusta o lazo. Vale. O sea, o mexicano. Usted o mexicano tamén. Chalo. Sí, moito. Bueno, o mexicano vai en cabeza. Normal. O mexicano en cabeza. Pero que vos gusta delo? Traxe como cantou o que? No, a mí gusta a música mexicana, é que máis me gusta. Bueno, que che gusta a música mexicana non significa que che poida gustar o charro. Non xa, pero gustoume como fixo. Vale, ben. E a vos Máis gustou? con Mago, máis que Debbie, sí, seguro. Seguro. Jo, que a min costaría, estou aquí con vos, véndoos, e a min costaría me escoller, Eu gustame o mexicano, gustame moito. Bueno, non hai ganas para todos, pero gusto o mexicano. Tío mexicano. Mexicano. Sí. O teñen claro. Estuveron ben todos, pero hai que ir... A ver, hai que ir con un... Pero a ver, que isto é unha responsabilidade moi grande porque esta xente está nas vosas mans. Claro, pero... Eu xa dixen que... Sí, ti corazonada, ti te lo claro. Bueno, eu estou me asegurando por si acaso. A ver, todavía podes darte, non sei, cambiar de opinión. Colleremos o mexicano. Mexicano a unha, mexicano as dúas, Chalo as tres, Chalo o escollido! Moitas grazas ao noso público. Chalo, ven para cá. Alejandro María, así o dictou o noso público, o noso xurado. Vémonos mañá, primeira volta da final. A vida é mellor xuntos. Amiga desta noite, adeus a todo tú. Eu non poderei salvarme, poderá salvarte ti. Mírate desnuda co seu baile demencial, que derra los olliños e te fago desfrutar, e te fago desfrutar. Ela que